Ola a todos, bo día e benvidos á nosa sesión de Pilates número 4. Nada, espero estedes facendo as clases e empezades a sentir os beneficios ou os pequenos cambios no voso corpo. Hoxe imos a traballar cunha pelota, se non temos pelota, collemos un cojín ou dous, casi mellor dous. E nada, empezamos xa. Bueno, pois empezamos con o noso quentamento. Alineamos pés con pelvis, rodillas relajadas. Veñemos bascular aquí un pouquinho a pelvis e levando lixeiramente o pubis hacia o ombligo. Ombros relajados, cuello largo. E dobro, dobro, estiro. Doblo rodillas, dobro, estiro. Dobro, estiro. Doblo, ombros arriba. Doblo, arriba. Doblo, arriba. Doblo, arriba. Subimos los brazos. Estiro torso. Allá arriba, estiro, estiro. Vale, baixo. E dobro. Estiro, arriba os talóns. E dobro. Vamos arriba directamente. Dobro. Estiro. Dobro. Estiro. Ombligo atrás. Venga, activamos la musculatura interna dos muslos. Eso. Veña unha máis. Vale, separamos as pernas, abrimos pelvis, rodillas aos lados, dedos dos pés tamén, espalda recta. Veña, balanceo. E imos con brazo. Abro, arriba, abro, cruzo, abro, arriba. Outro lado. Cruzo, abro, arriba, abro, cruzo, abro, arriba, abro. Venga, me quedo aquí, vais un pouquinho máis. Abro as rodillas hacia os lados, espalda recta. Venga, levanto talóns, dos, talón, talón, espalda recta, talón, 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 talón. Queima xa arriba, vale. Trae os pés outra vez, en liña camiña pelvis, brazos en fronte do peito, e levanto a rodilla. Ata o máis cerca posible que podo das mans, intentando que non se doble a espalda. Venga, exhalo cando subo a rodilla. Un poquinho máis. Veña, última. Ben, subo os brazos e estiramos adiante. Relajo a espalda. E subo redondo. Vale. Imos usar a nosa pelota ou o noso cojín para poñer aquí entre as rodillas, casi vou poñer o cojín. Así que non sexa moi grande para intentar que se queden as rodillas en línea cos pés. Dobro, apreto o cojín, si ou a pelota, arriba, baixo, dobro, estiro, subo, apreto, subo, baixo, apreto, estiro, apreto, doblo, estiro, apreto o cojín, estiro, unha máis, e arriba, me quedo, e ya manteño iso ben apretado, sinto como traballan os aductores, intento manter o equilibrio, ombligo atrás, e relajo. Imos ao ladinho da esterilla. Veña, nos enrollamos, deixo a cabeza caer, baixamos despacio, vértebra a vértebra.
Doblo rodillas. Y vamos caminando allá. Aguanta plancha. Arriba doble. Hombros atrás. Me quedo. Respiro. Voy. No vai para as miñas muñecas, puños codos. Baixo. Relajo. Vale. Pois imos empezar ca nosa os nosos exercicios de hoxe. Imos empezar boca arriba. Boca arriba. Imos a coller a nosa pelota ou o noso cojín. Sí. E imos poñer aquí entre as rodillas. Tumbámonos. Espalda relajada. É moi sencillo, simplemente imos levar as mans á nuca. Inhalando e exhalando, contraemos o abdomen e intentamos separar escápulas e costillas ao máximo posible. ¿Sí? Exhalo. Vamos a facer unhas 10 veces. Aquí sencillo. E se vai ver na contracción. Intentamos levar as mans hacia as nosas rodillas. Agarro a cabeza antes de baixar, ¿sí? Exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo. ¿Sí? Se podemos ir a facer outras 10 veces aquí. Veño, manteño un poquinho apretada, que noto que están activados a calentar dos muslos. Vale, podemos ir parando. Relajamos unos segundos. Vale, dende esta posición traballamos oblicuos, entón despego un pouco, sí? Elongo os brazos, como se quixera tocar os meus tobillos, verdad? Ombros hacia baixo, inhalo aquí exhalando, vou hacia un lado, inhalo certo, exhalo, exhalo, un movimento moi pequeno, hacemos como un corte aquí no lateral, exhalo, elevo a man en dirección ao meu tobillo. Vale? Se esta posición me molesta, na cabeza ou no cuello, agarro e simplemente solto a man que se dirixe ao pé. ¿Sí? Vale? 10 ou 20, desde cada uno que poida. Pero sempre intentamos empujarnos un poquinho máis, retarnos un poquinho máis cada vez. ¿Sí? Unha máis, paramos. Relajo, uns segundos. Traemos as rodillas ao peito. E imos coller a nosa pelota ou o noso cojín. O mismo, en este caso, casi me ve mellor, está un poquinho grande. Casi me ve mellor o cojín que imos poñer aquí, digamos, na perna dereita, así. Collemos o cojín, doblamos a rodilla e mantémolo aí todo o tempo. A zona lumbar está completamente pegada. O chan, o peito aberto, o cuello largo. Vale? Agora, teño a dereita aquí do lado esquerdo, vou a estirar. Sei que se despega a miña zona lumbar, simplemente subo a perna, punta e baixo, o máis cerquiña do chan posible, sen que cambie nada na miña zona lumbar, ¿sí? Exhalo cando baixo, que cando quero apretar o ombligo hacia o chan. Inhalo arriba, punta, baixo que talón. ¿Sí? Punta, talón. 10 veces, iremos unas 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale, cambio. Cojín na miña perna esquerda, manteño aí. Imos. Baixo, exhalando, subo, inhalando. Exhalo. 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 Talón. Punta a subir, baixo talón. Punta arriba, baixo talón. Punta arriba. Talón. Moi ben, unha máis. E descansa, sacámoslo. Cogimos a pelota, balanceamos aquí de lado a lado. Vale. Vale, entón poñemos os pés no chan, rodillas dobladas. Collémolo outra vez, o noso cojín para poñer
no medio das rodillas. E imos manter aí ben apretado. Espalda está relajada. Os pés intento que se queden debaixo das rodillas. Abro o peito, cuello largo, inhalo aquí, exhalo puente, vou despegando a pelvis despacio arriba, a parte alta dos ombros. Inhalo arriba, exhalo, baixo vértebra, vértebra. Exhalo. Inhalo arriba, exhalo para baixar. En este exercicio estamos traballando lumbares, espalda, pero tamén glúteos, e a parte de atrás dos muslos, o femoral. Exhalo para subir. Veña, vou despegando as vértebras de unha en unha. Inhalo arriba, exhalo para baixar. Vértebra, vértebra. Imos unha máis, imos quedar aquí arriba, intentando que a pelvis non se caia. Sí? E levanto os dous talóns e baixo. Exhalo arriba, baixo. Baixo. Facemos unhas 10. Exhalo. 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 Vale, imos terminando. Baixo despacio, vértebra, vértebra. E traio as rodillas ao peito. Veña, relajamos lumbares con un pequeno balanceo de lado a lado. Imos coller agora o noso cojín. ¿Sí? Estiro as pernas arriba. E agora, entón vou abrir un poquinho, ¿sí? Para colocar o cojín aquí, pois onde chegue, ¿sí? Dos tobillos, pode ser, verdad? Vale, e vou baixar as pernas co cojín, os brazos van atrás, exhalando. Collo o cojín outra vez e cambio. ¿Sí? Inhalo, deixo, apreto ben, exhalo, baixo. Inhalo, volvo e vou comer as mans. Tende cuidado con este exercicio que pode cargar bastante a zona lumbar. Se isto me está pasando, intento manter a pegada, pero se isto me pasa, simplemente non vou a baixar tanto, baixo un pouquinho menos, verdad? Ou doblo as rodillas. ¿Sí? Veña, con isto estamos traballando un pouco os abdominales inferiores. Xa debedes notar que se activan estes abdominales, os transversos, que están debaixo do ombligo. Vale. E relajamos. Balanceo de lado a lado. Vale. Pegamos as pernas, mans detrás das rodillas, redondeo a espalda, boca, cabeza hacia as rodillas e subo. Sí, ata sentarme. Imos ir un poquinho a parte de diante da esterilla, que teñamos espazo para a nosa espalda, e imos a rodar como pelotas. ¿Sí? Se podemos, intentamos agarrar os tobillos, senón o que poidamos. Redondeo, abdomen contraído, fagome unha bola, ombros abaixo, fago unha bola, manteño o abdomen contraído e imos atrás balanceando e arriba. Atrás e arriba. Veña, inhalo arriba. Exhalo. Inhalo arriba. Sí, se esta posición me molesta, podo agarrar as rodillas pois por outro lado, se non chego os tobillos, está ben? Acordadevos que a cabeza non se vai hacia atrás, nunca. Vale, unha máis. Vale, estiro as pernas hacia adiante, arriba os brazos, estiro. Veña, relajo o cuello, ombros. E subo redondo. Vértebra, vértebra. Vale, ímonos quedar aquí sentados. Cas rodillas dobladas. Brazos en frente dos hombros. Inhalando, alargamos a espalda. E exhalando, contraemos o abdomen, sentamos atrás na pelvis. Ombros abaixo. Inhalo arriba. En círculos baixan polos lados e a frente. Inhalo. Exhalo. ¿Sí? Se isto é moito para min, ou todavía non entendín un poquinho esa contracción ou a curva que se ten que facer na zona lumbar,
Agárrome aquí nas mans e me quedo facéndoas dende aquí, moi sencillo, simplemente buscando sentir que traballen os abdominales e buscando curvar a miña zona lumbar o máximo posible, sentándome atrás na pelvis. ¿Sí? Vale? Vou poñer unha variación, se podemos ir un poquinho máis ou queremos. Imos estirar as pernas, ombros abaixo, espalda larga, e exhalo. Seguimos enrollando, seguimos baixar despacio, vértebra a vértebra. Empruxo ben os ombros hacia abaixo. Mirada adiante, vou atrás, brazos atrás, inhalo. Exhalo, traio os brazos adiante. Miro os pés e vou hacia os pés. E aquí redondeo todo o camiño hacia adiante. ¿Sí? Dende aquí, alargo esta diagonal, agarro o abdomen, subo, baixo polos lados e fronte. Despacio, imos outra vez. Exhalo. Intento tamén pegar a parte de atrás das miñas pernas ou as pernas no chan, mantelas como empujar hacia o chan, ¿sí? Que non se me separen co movimento. Se esta opción que estamos facendo que é un poquinho máis avanzada é imposible, sigo facendo as miñas contraccións aquí, vale? Cada un ata onde poda, cada un ten que saber ata onde pode ir e non importa, está ben. ¿Sí? Xa chegaremos cando o corpo está preparado. Inhalo, exhalo. Contraio, vou baixando vértebra a vértebra. E as pernas se empujan ao chan, brazos atrás. Collo aire, solto os brazos, mira os pés. Redondeo, vou. Agora diagonal, subo e abaixo. ¿Sí? Inhalo, exhalo. Atrás. Inhalo aí, exhalo, brazos, miro os pés, vou redondo. ¿Sí? Diagonal. Arriba. Baixo, unha máis. Inhalo, vou, exhalo. Inhalo aí, exhalo, brazos, miro os pés, vou. Alargo diagonal, e subo. Moi ben, desde esta mesma posición, vamos facer unha rotación hacia un lado calquera, mantendo a espalda larga, ombros abaixo. Se podo, levo a mirada un poquinho hacia atrás. E cambio de lado. Vale. Imos cambiar aquí de posición. Damos a volta, poñémonos en cuadripedia, a 4. Pois veña, poñemos aquí, a 4, mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, espalda recta. Imos alongar brazo e perna contraria. Mirando un segundo. Inhalo. E dende aquí imos doblar a rodilla, levando a rodilla dereita, neste caso, hacia o codo dereito, verdad? Contraendo aquí. E a man esquerda vai ir hacia atrás. A miña cabeza tamén vai hacia a miña rodilla dereita. Inhalo. Exhalo. Vale? Vale, esta opción un poquinho máis complicada. Máis sencillo. Non separamos a man, solo perna. Inhalo. Exhalo. Sí? Só aquí. Se nos costa moito, mantémolo cas mans apoiadas, ¿sí? Imos facer 5 con cada lado. Empezamos. Brazo contrario, arriba, inhalo, e exhalo. Exhalo, 2, 3, 4, 5. Cambio de lado. Alargo. E imos, exhalo. Última. Descanso. Vale. Imos facer agora traballar un poquinho glúteos e femoral. Entón, igual manteño a mesma postura, verdad? Levanto a perna en línea ca miña pelvis. Intento que a pelvis se quede completamente paralela ao chan. Agarro o abdomen, doblo a rodilla. Vou ca planta do pé hacia o teito. ¿Sí? E dentro desta posición fago 20 pulsiños pequenos. Isto é un pulso, unha pequena patadinha. 20, ¿sí? Se moito, 10. Imos, moi pequenas. 2, 3,
5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 20. E cambio. Sí, nótase. Ese traballo dos glúteos, movimento moi pequeniño, abdomen agarrado, levanto, tomo, e vou. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Estira. Muy bien, estira atrás. Vale, subo. Vale. Sí, trabajamos un poquito glúteo femoral. Y vamos ahora a quedarnos aquí nas rodillas. Vale, collemos a nosa pelota ou o noso cojín. ¿Sí? Vamos a separar unha perna, calquera hacia un lado, abrindo ben a pelvis. A pelota ou cojín témonos no outro lado. De momento vamos a empezar cos balanceos moi suaves. Sen pretender nada máis que quentar ou que deixar ir. Quentar as articulacións da pelvis e da rodilla. Pero con un momento moi suave, sen ningún esforzo. E o brazo vai balancear. E abre un poquinho. Comienza un poquinho tiado. ¿Sí? Vale. Muy bien, estou aquí. E agora me vou ao outro lado, onde teño a pelota. Estiro a perna. Alargo. Voume fora do meu centro. Xa se me vai despegando a perna. Ou lonxe. E cando chegue lonxe, apoio. Cojín o pelota. Vale, aquí tende moitísimo cuidado. Non quero hundirme, quero que todo este arriba. Vale? Parece imposible chegar do chan, pero non é. Temos que levantar o abdomen arriba. Sí? E podería case soltar a man. Vale, entón non vou a deixar o meu peso aquí. Arriba todo. Pero teño un apoio. Sí? Dentro desta posición, man detrás da nuca. Movo a perna hacia adiante, moi despacio. Punta, ou atrás, talón. Punta, talón. Punta, talón. Dúas máis, son 5. Talón. Punta, talón. Vale, descanso a perna e miro que vou facer. Vou levar esta man hacia a miña pelota, hacia o meu cojín. Eu sento no lado contrario, a cabeza entre os brazos, estiro aí. Vale, subo. Outro lado. E ya abro pelvis. E relajo, balanceo suave. Respiro natural. Tá bom. Uma pequena rotación aquí. Vale, preparados, vámonos. Para el lado, alargo, todo arriba, apoyo. Venga, perna adiante, vou, punta. Inhalo, exhalo, talón, punta, talón. Intento manterme o máis estable posible. Venga, última. Vale. Descansa. Vale? Se para este exercicio se me complica porque non podo estar nas miñas rodillas, bueno, temos a opción de poñer sempre cojins cando isto nos molesta, así debaixo das rodillas, pero igual molesta igual. Entón, este mesmo exercicio que acabamos de facer, podémoslo facer aquí como fixemos antes, levantando a perna que traballamos, simplemente esas patadillas adiante e atrás mantendo a estabilidade do torso. Esa opción, se este último é moi difícil, facémoslo no chan, tumbadillos de lado, ¿sí? Moi ben.
Pois agora, imos poñer boca abaixo. Traballar un poquinho máis de glúteos, axeramos un poquinho máis os glúteos, femoral e lumbar. E vamos a facer con cojín. Bueno, non nos sirve moito cojín. Faise ca pelota, pero ímolo deixar, facémoslo sen cojín e sen pelota. Entón, estiramos os brazos, ombligo hacia a espalda, contraio glúteos, alargo todo o corpo, despego. Rodillas e brazos. ¿Sí? Dende aquí vou abrir os dous e pecho. Aí. Veña, manteño os glúteos ben apretados. O ombligo atrás, sen empujar o chan ca barriga. Intento meter a para adentro. Veña, unha máis. Ben, mans detrás dos ombros, ou sea, debaixo dos ombros, arriba. Exhalo atrás. E subo redondo. Bueno, dámonos a volta. Ímonos poñer boca arriba outra vez para facer o jackknife, creo que fixemos antes. Démolo. ¿Sí? Veña, levanta as pernas. Hacemos os balanceos. O jackknife. Hai un exercicio similar en yoga que é a postura da vela. Non exactamente igual, pero similar. Entón, no jackknife, imos usar os nosos brazos, verdad? Para empujar un poquinho o chan, axudar a despegar a pelvis e o torso. E baixo. Inhalo atrás e arriba. Exhalo a pouco e baixo. E arriba, baixo e baixo. Apreto ben as pernas cando as baixo. Cuidado ca espalda. Se non podo, non vou tanto, ou doblo, vou un poquinho aquí, me vale. Si, sempre moitísimo control do centro do corpo, do abdomen e da zona lumbar. Sempre ben agarrado. Atrás, arriba, atrás e baixo. Atrás, arriba, atrás e baixo. Aquí se quer un pouquinho máis, doblo. Atrás, arriba. Sí, non teñen que ser sempre exactos, buscamos a nosa forma que nos axude. Sí, pois aquí doblo. Unha máis, doblo. Atrás, arriba e baixo. Vale, relajo. Balanceo. E quedámonos aquí. Xuntamos as plantas dos pés e deixamos que as rodillas caen hacia os lados. Dou un pasiño atrás ca espalda intentando alargar aquí. É inevitable agora que haxa unha separación na zona lumbar. ¿Sí? En esta posición. Más na nuca. Inhalo aquí. Exhalo, subo. Agora subir xa debería pegarse a miña zona lumbar. Se está ben, estiro os brazos, alargándose hacia adiante. Agarro e baixo. Subo, estiro, agarro. Subo, estiro. Exhalo arriba. Inhalo cando baixo. Veña, 10 ou 20. Vale, podemos ir parando, última. Relajo. Rodillas ao peito. Subimos. Vale, e sentámonos, separando as pernas hacia os lados. Sí, onde a miña espalda está recta tamén. E agora que temos aquí a man, se nos vai mellor, usámolo para sentarnos, estar máis cómodos. Sí, espalda recta. Cuello largo. Inhalo aquí, exhalo, giro e vou. O meu pé contrario, dúas exhalacións. Inhalo, exhalo.
que se despega a pelvis do chan. Unha máis. Vale, pechamos. Sacudimos. Só este. Relajo o cuello, cabeza, hombros. Venga, deixo que se estira a espalda. Subo redondo. Vale. Pois ímonos poñer agora boca arriba outra vez e imos traer o noso cojín ou a nosa planta con nós. ¿Sí? Vale. Mira o que fago. Estiro unha perna. Sí. Estiro unha perna. Vou pasar, vou despegar as costillas a cabeza do chan. Vou pasar o cojín por unha perna. Mira o movimento. Pronto. ¿Sí? Sí. Paso. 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 Manteña a mirada hacia adiante. Paso. Paso. E un pouco como a figura dun 8 do infinito. Co cojín. ¿Sí? Se esta posición me está incomodando moitísimo no cuello, collo un cojín extra. Se temos dous a man sempre mellor. ¿Sí? Un vou no deixar aquí na cabeza e con este outro. Fago, ¿sí? Vou. 1, 2. 1, 2. 1. Veña, agora intento estirar ben a perna que baixo hacia o chan. Teño as lumbares ben pegadas. ¿Sí? Vale. Un descansiño. Balanceo. Vale, podo quitar o cojín que teño detrás. Agarro as rodillas, imos arriba, redondo a espalda, veña, intento quedarme en equilibrio, alargo. Veña, espalda larga ahora, brazos en cruz. Ve, quedo. 5, 4, 3, alargo, alargo, agarro ben o abdomen. 2, 1, vale, baixo, xuntamos as plantas dos pés, redondo a espalda. Subo redondo. Vale, reclinamos un poquinho hacia atrás. Ou tumbamos un poquinho hacia atrás. Xunto rodillas aquí no centro do corpo. É moi fácil, simplemente balanceo aquí. Con este movimento soltamos un pouco o pelvis. Solto, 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 solto. Nada máis, intentar deixar ir a perna, que se desbloquee un pouco a nosa pelvis. Vale. Sigo boca arriba. Vale. Imos levantar agora a nosa perna dereita ou esquerda, non importa a orden. Sí. Planta do pé hacia o teito. A rodilla, a outra perna queda lixeiramente dobladinha. Agora vou abrir a pelvis sen que se mova do sitio. Inhalo. O exhalar cruz polo centro do corpo e cando vou ao outro lado despego. Se teño agora a perna dereita, despego o glúteo dereito. Cando inhalo e abro a pelvis non se move. Abro o meu máximo. Pero cando exhalo, volvo. E a cruzar sí que despego aí o glúteo. Inhalo e exhalo. Cruzo. Dúas máis, facemos unhas 5. Nos dá, non? Unha máis. Exhalo. E cambio de lado. Flexiono o talón hacia o teito. E abro, inhalo. Exhalo, cruzo. Inhalo, abro. Inhalo, abro, pelvis estable. Cruzo, despego aí. Glúteo. Sí. Cantas van? 4, 5? 5 está ben. Último. Descanso. Vale, vamos quedar nesta posición para aparecer un poquinho de rotación en movimento. Entón, inhalando, vou deixar caer unha perna hacia un lado
ata chegar ao chan, e a outra ben tamén cando exhalo, verdad? Fago unha rotación, intento manter os ombros o máis pegados ao chan posible. Inhalo, ahora abro a de arriba casi empuja a miña perna de abaixo, e vou ao outro lado, apoio, e apoio, exhalando. Inhalo, abro, exhalo, pecho e pecho. ¿Sí? Abro. Fijadevos que a perna de abaixo ábrese porque esta xa arrastra dela, xa tira dela. E unha vez que apoio, simplemente deixo a outra relajada. Inhalo arriba, abro, e exhalo, pecho. Inhalo, abro. Deberías de sentir unha sensación moi agradable, unha rotación moi suave, moi agradable para a espalda. Sen forza, sempre buscando un movimento onde nos faga. Necesitamos que está ben. Vale, paramos. Rodillas ao peito. Vale, quedamos aquí outra vez no puente. Imos facer unha pequena variación. O noso puente, imos coller outra vez ese cojín que temos por aí cerquiña, verdad? Sí. Apretámoslo ben entre as rodillas. Veina, mantemos a parte inteira dos muslos activada. Quedo moi ben arriba. Apreto glúteos. Imos agora a traballar solo nos nosos ombros. A vez que estamos traballando o resto do corpo que xa está aquí aguantando esta posición. E agora intentamos, veña, levantar os brazos, inhalo, sen que os ombros suban. Sinto como se moven os brazos dende a articulación dos ombros, verdad? Exhalo. Volvo vos e o chan. Inhalo atrás. Exhalo. Veña, 5 veces, se podemos. 3. Veña, os ombros non suben porque levo os brazos atrás. Última vez. Moi ben, baixa despacio, vértebra a vértebra. Vale, rodillas ao peito, podemos hacerlo no noso cojín. Balanceo aquí de lado a lado, relajo lumbares. Vale, e imos arriba. Sí, estiro as pernas e estiramos hacia adiante. Subimos redondo. Vale, nos damos a volta, poñemos outra vez en cuadrúpede, a 4. Mans debaixo dos ombros, rodillas da pelvis, dedos dos pés no chan. Veña, imos atrás un poquinho, levando o cu hacia os talóns, empujo cas mans e levanto a pelvis hacia arriba. Sí? Dende aquí vou un pasiño atrás cos meus pés, porque eu que quero axustar que cando veña hacia adiante, os ombros se quedan encima das muñecas. Simplemente imos facer isto. Exhalo, empujo coas miñas mans hacia atrás, o cu hacia atrás, ou os talóns hacia o chan. Inhalando, veña a plancha, agarrando ben o abdomen. 5 veces, exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Un máis. Vale? Poñemos unha variación para quen queira facer. Intentamos. Dende aquí, vou ca pelvis adiante, facendo como unha ondiña que sube dende a pelvis pola columna ata a plancha, sí? Vou atrás, pelvis vai hacia adiante, diante, sigo esta ondiña pola espalda, que chega a cabeza, e empujo. Veña, 3 máis, onda, pelvis diante, redondeo, atrás. Pelvis diante, redondeo. Agarro ben aí o abdomen, atrás, última. Vale. Sí, se isto se me complica, un día intentamos buscala, que é un exercicio genial para a nosa espalda, pero se é moi complicado, mantémolas sencillas. Igual que se moito para a miña muñeca, teño aquí os antebrazos, vale? Para traballar, pois dende aquí. Vale, imos camiñando ahora
Os pés as mans, ou das mans os pés, relajo os ombros, sacudo a cabeza, ombros, e subo redondo. Vamos dar un poquinho aos nosos cuádriceps antes de terminar. Entón, para iso, imos a buscar unha parede, verdad? E vou coller a pelota, ou cojín e poñelo aquí na espalda, voume? Ou no, perdón, na parte de atrás da pelvis. E voume sentar como se fora unha silla, empujando ca pelvis no cojín. Chequeo que os meus tobillos estén debaixo das rodillas. Estou empujando un poquinho a miña pelota ou cojín hacia a parede. Espalda larga. Xa debo sentir como están traballando aquí. Cuádriceps, femoral, glúteos. Veña, vou aguantar aquí 10 segundos, se podo, veña, si podemos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, veña un poquinho máis, 4, 3, 2, 1. Vale, estiro un pouco, as rodillas descanso uns segundos, imos ir outra vez. ¿Sí? Veña, poñerse as rodillas fortes, ¿sí? Traballando esos cuádriceps. Veña, baixo outra vez, chequeo. Rodillas se queden encima dos meus tobillos, axusto o cojín que se quede detrás da pelvis para que eu poda empujar un pouco hacia a parede e así tamén manteño activados o meu abdomen. Mesma posición, estática completamente. Vale? 10 segundos, pero intentamos mover un pouco os brazos. Veña, 1, 2, 3, 4, 5, 6, oh, queima, 7, 8, 9, veña un máis, ben, estiro, oh, xa podemos incorporarnos, subimos, sí, debemos notar, ben, os nosos cuádriceps traballando, entón imos aproveitar a parede para estirarnos aquí, xa nos podemos apoiar, se nos costa un pouco o equilibrio, estiro cuádriceps. Vale, outro lado. Vale, sacudimos un poquinho as pernas. Vale, entón, para estas clases de pilates meterei igual algún traballiño máis muscular para que se nos complemente. Igual se facemos máis que de pilates, se facemos yoga ou todas as clases do canal, xa hai un montón de exercicios tamén de forza que podemos compensar. Si, nas clases traballamos máis unha cousa en outra, se facemos todas o día de hoxe debería de sentir xa, ou se facedes sinta que xa as de pilates, só as de pilates 2 veces por semana, e levamos unhas 2 semaniñas, deberíades o día de hoxe notar xa algúns cambios no vosso corpo. Verdad? Imos a terminar, doblamos as rodillas e se facemos todas as 5 clases ou 4 a semana deberíamos notar bastante ese cambio. Imos arriba, inhalo, subo os brazos, exhalo, inhalo, pés paralelos, dedos dos pés hacia diante, brazos en cruz, soltamos un poquinho. Cuidado con que se sona moitísimo aquí, na cámara o ruido, non me fagan daño, non lle dou tan forte, pero debe facer eco. E outro día vendo o vídeo, parece que me estou golpeando, pero simplemente soltamos. Creo que o eco aquí fai moito máis ruido do que tocamos un poquinho os ombros. Evidentemente sen facernos daño. ¿Sí? Vale, doblo as rodillas, pasiño soltiño do centro e listo.
terminamos a nosa sesión de hoxe. Moitísimas gracias, que teñades todos un bo día. Acordadevos de, se vos gusta, dadelle un like e subscribidevos ao canal para recibir as notificacións cando nos salan os vídeos. Gracias outra vez. Adiós.